Señor conselleiro, que problema hai en aceptar unha quita que vostedes pedían en 2023? Queren máis? Negocien. O BNG negociou 4.000 millóns de euros. Parecelles poucos? Negociemos máis. Negociemos máis, pero que vostedes nos están dicindo é que non a van a aceptar única e exclusivamente por seguir a estratexia do Partido Popular. En todo caso, eu, señor conselleiro, vou atrever a facerme un pronóstico. En canto se aprobe a quita da débeda, Andalucía, Valencia e Murcia van saír disparadas a pedir a condonación. Nese momento, que vai facer o goberno do señor Rueda? Vai seguir no si buana o Partido Popular de Madrid ou vai defender os intereses de Galiza aceptando a quita de 4.000 millóns de euros negociada polo BNG no acordo de investidura? Que vai facer, señor conselleiro? Eu a impresión que teño é que en San Caetano xa están preparando un novo argumentario para xustificar esta rectificación e farán ben, porque o Partido Popular na defensa de Galiza só acerta cando rectifican. Polo tanto, señorías, rectifiquen.